Imos con información deportiva. Triunfo do Porto Apostoli ante o Peñíscola empañado pola tangana final. Xogadores e afeccionados enzarzáronse nunha pelea na que houbo puñetazos e patadas. 3 xogadores noieses remataron con contusións. Martes de fútbol sala no que o protagonismo non o levou o deporte, senón a tangana final que protagonizaron xogadores e afeccionados do Servigroup Peñíscola e o Noia Porto Apostoli. Os dous equipos vironse as caras no Juan Vizcarro para disputar o encontro adiado da xornada 18 da Primeira División e os noieses venceron por primeira vez os castellonenses nun encontro intenso e acalorado, sobre todo tras a expulsión do local Elías por unha patada a Ismael no final da primeira metade. Había tensión na pista e tras o subío final converteuse nunha liorta que non representa o deporte de alto nivel. Houbo puñetazos e patadas que se recolleron na acta arbitral. Todo comezou cun empurrón entre Sancho e Macedo. Un xogador local lanzou un puñetazo que impactou no visitante e o que respondeu cunha patada. Sumáronse a Lea, Gio e Juanico do Peñíscola e un afeccionado que foi cara a Macedo golpeando. O local Juanqui tamén agrediu ao xogador nollés que respondeu aos golpes. A acta arbitral recolle que Juanico lanzou 2 puñetazos que impactaron en 2 xogadores do Noia e que saltou outro afeccionado á pista para patear a outro integrante do Porto Apostoli. Os árbitros amosaron a vermella a Juanico e a Macedo, pero non puderon precisar a cantidade de persoas implicadas. O club nollés emitiu esta tarde un comunicado no que condenou e lamentou os vergoñentos feitos acontecidos tras o partido, no que se viron comportamentos bochornosos e despreciables que chocan cos valores que defende o Noia e o fútbol sala. Indican tamén que 3 xogadores brancos remataron con contusións, o que se recolle nos partes médicos das exploracións realizadas nun centro de saúde próximo ao pabillón. O club nollés recalca que esta lea non foi iniciada polos xogadores brancos, que só actuaron en defensa propia. Agradecen tamén a rápida actuación dos corpos e forzas de seguridade que tiveron que escoltar os noieses á súa saída do pabillón e anunciaron que a xunta directiva exercerá todas as accións legais pertinentes para defender os seus xogadores e o corpo técnico. No eido deportivo, que quedou empañado en un segundo plano por esta liorta, o Porto Apostoli impuxo a súa lei ao vencer por primeira vez o Servigroup Peñíscola e con claridade. O Noia foi máis regular e David Pazos abriu a lata e repúxose rapidamente ao empate co tanto de Biel e logo de Thierry. Na segunda metade, o Peñíscola tivo máis ocasións, pero non as aproveitou. Douglas puxo a tranquilidade con 2 tantos e Rubí pechou a goleada co 1-6. 3 puntos de euro que levan o Noia ao 9º lugar ao contar con 27, un paso máis cerca de firmar a permanencia.